O Consello da Xunta aprobou varias medidas clave para mellorar a vida dos galegos, dendo apoio a aqueles afectados pola vaga de incendios ata o impulso das infraestruturas viarias na provincia de Ourense, todas elas buscando mellorar a calidade de vida dos galegos. Hoxe celebrouse un novo Consello da Xunta, na cal se aprobaron unha serie de medidas cruciais para a comunidade galega. En primeiro lugar, Alfonso Rueda anunciou que xa se concederon 42 axudas a propietarios de vivendas afectadas polos lumes do verán por un total de 2,9 millóns de euros. A maioría das axudas foron para inmobles da provincia de Ourense, onde tamén se resolveron achegas para empresas e a recuperación de espazos naturais. No eido da vivenda, que para nós era o máis importante, había persoas que quedaron sin a súa vivenda, polo tanto necesitaban asistencia inmediata, recibimos 137 solicitudes en toda Galicia, das cales 129 corresponden á provincia de Ourense como provincia máis afectada polas vagas de lumes deste brao. Están xa concedidas 42 por un valor de 2,9 millóns de euros. Digo, isto cifras de Galicia. Desas 42, 37 son na provincia de Ourense por valor de 2,7 millóns de euros e, lóxicamente, corresponden, na súa inmensa maioría, a residencias habituais. Estou falando de cartos a desembolsados. En materia sanitaria, o Consello declarou 29 zonas farmacéuticas especiais en Galicia, co obxectivo de garantir o acceso a medicamentos na zona rural. Estas medidas afectarán especialmente a localidades con menos de 10 habitantes por quilómetro cadrado, mellorando a viabilidade das boticas rurais. Que supón esta declaración de zonas farmacéuticas especiais? Pois, xa digo, darlle maior flexibilidade ás boticas, tamén axudas específicas para garantir a viabilidade económica. Empezamos cun orzamento de 100.000 euros, que será ampliable en función das necesidades, e flexibilidade en canto á prestación. Pois, por exemplo, a distancia permitida cando están de garda as zonas habitadas. Tamén se lles permite prestar servizo a estas farmacias nas residencias de maiores ou discapacidade de menos de 100 residentes. A toda agora eran atendidas directamente dos hospitais de referencia nas áreas sanitarias. En definitiva, darlles contidos, facilidades, flexibilidades e, no seu caso, apoio económico para que sigan permanecendo e se sigan mantendo en zonas onde é moito máis difícil manter unha oficina de farmacia aberta que en zonas máis poboadas e, polo tanto, con máis demanda por parte dos usuarios. Por outra banda, o Goberno galego destinou máis de 32 millóns de euros á mellora das infraestruturas viarias na provincia de Ourense. Entre as actuacións destacadas están a mellora da estrada entre Celanova e Bande, un proxecto de 6 millóns de euros, e o acondicionamento da OU533 entre Agudiña e Viana do Bolo, cun investimento de 15,2 millóns de euros. Ademais, a Xunta tamén aprobou a licitación do proxecto da Ronda Leste de Ourense, que conectará a Benposta coa N525 e contará cun investimento de 8,8 millóns de euros. Esta obra reducirá o tráfico no centro da cidade e acurtará os tempos de viaxe entre o suroeste de Ourense e a autovía das Rías Baixas. Execución de novas infraestructuras viarias na provincia de Ourense. Hoxe demos o visto e prace a investir ao redor de 32 millóns de euros na construción ou millora de varias estradas de titularidade autonómica, lóxicamente, que discurren pola provincia de Ourense. Estas iniciativas forman parte do compromiso do Executivo galego por mellorar a calidade de vida dos galegos, apoiando a persoas afectadas polas emerxencias, mellorando a atención sanitaria no rural e dotando a provincia de Ourense de infraestruturas viarias que axuden ao seu desenvolvemento e vertebración.